O novo delegado do Goberno asinou no libro de ouro da Deputación na súa primeira visita institucional ao Pazo de San Marcos, na que foi recibido polo presidente provincial. Os dous mandatarios aproveitaron a ocasión para manter unha reunión de traballo e abordar varios asuntos relativos á provincia. Neste senso, José Tomé asegurou que o actual goberno situou de novo a Lugo na xenda dos investimentos, duplicando os fondos para infraestructuras que pasaron de 52 millóns de euros en 2019 a 104 este ano. Pero tanto o presidente provincial como o delegado de goberno destacaron especialmente o esforzo inversor na modernización do tren na provincia. A día de hoxe, ten mobilizados, como digo, máis de 546 millóns de euros para 71 contratos entre Ourense e Lugo. Supón un 91% máis do orzamento que tiña Lugo en ferrocarril, un 91% máis, e outro dato que é a segunda provincia de España, Lugo, neste caso, onde o Ministerio de Transporte máis incrementou o seu investimento. As autovías tamén centraron a atención neste encontro. José Tomé trasladou a José Manuel Miñones a necesidade de seguir avanzando na execución da 54 Lugo a Santiago e da 56 Lugo a Ourense. Tamén, lóxicamente, seguimos traballando para que hai que avanzar na elaboración dos proxectos para que a 76, esa autovía central de Ponferrada, Monforte Ourense, que comunica ca Meseta, comunica o interior de Galicia ca Meseta. Por outra banda, o presidente da Deputación abordou co delegado do Goberno unha reivindicación histórica a que os lucenses, dixo, non poden renunciar: a creación dunha autoridade portuaria propia. Lugo é hoxe a única provincia con fachada marítima e con un porto de interese xeral que carece de autoridade portuaria propia. Esta entidade é fundamental para impulsar a nosa pesca e tamén para impulsar a actividade económica das nosas empresas, abrindo novas oportunidades de negocio, especialmente nun momento na que a actividade ou a actitude da multinacional Alcoa segue a comprometer o desenvolvemento da Mariña. Tomé amosou o seu convencemento de que continuará a boa sintonía co novo delegado, que pola súa trayectoria como alcalde está moi próximo ao municipalismo.